Ola, eu son Ismael Garrido Nogueiras, vou en segundo D e vou facer o traballo co meu compañeiro. Eu chamo-me Antón Alves Rodríguez e imos facer o traballo sobre os 9 países que se fala portugués. Primeiro empezamos con Brasil, que ten a capital en Brasilia, o seu continente é América do Sur, o seu prato típico é a freixada e ten como curiosidade que é o maior exportador de café. O segundo país é Angola, que ten como capital Luanda e está situado no continente de África. Un prato típico é o fungue e unha das súas curiosidades é que está penado pola lei fotografiar edificios gobernamentais. Logo, outro dos países é Portugal, que ten como capital Lisboa, o seu continente é Europa, o seu prato típico é o bacalao, a súa curiosidade é que ten a librería máis antiga do mundo. Outro dos países é Mozambique, que ten a capital en Maputo. Está no continente de África. O seu prato típico é a sopa de pescado. E unha das curiosidades é que a súa bandeira é a única con armas modernas. O seguinte país é Guinea-Bissau, a súa capital é Bissau, o seu continente é África, e ten o seu prato típico é a cachupa, e a súa curiosidade é que destaca o seu maravilloso carnaval. O seguinte dos países é Cabo Verde, que ten a capital en Praia e está no continente de África. O seu prato típico é a langosta ou o atún. E unha das súas curiosidades é que ten moitos volcáns e o máis importante, o máis grande, é o de Fogo, que é este que está aí que atrás. Outro dos países é Guinea Ecuatorial. A súa capital é Malabo, como podes apreciar esta de aquí. O seu continente é África, o seu prato típico é a sopa de pescado picante e logo a curiosidade é o pico Basilé. Un dos últimos países é Santo Tomé e Príncipe, que ten como capital Santo Tomé e está no continente de África. Un dos pratos típicos é o arroz doce con leite e unha das curiosidades é que ten inda antigas plantacións de cacao. Este é o noveno e o último país, chamado Timor Oriental. A súa capital é Dili, o seu continente é Asia, o seu prato típico é dudú e ten como curiosidade a xoia inexplorada do sudeste asiático. Bueno, ata aquí chegou o noso traballo sobre os países que se falan portugués. Unha aperta moi forte.